Boas, como os outros vídeos se me alargaron máis do que contaba, imos ver se con este pequeno resumo, vendo un pouco como funciona a ficha para entendela, pois axudamos un poquinho máis a entender. Se vos fixades, a ficha está en galego, moitas gracias NIT de Galicia Rolera por darnos este bonito agasallo. E nada, se queredes descargar estará disponible na miña web, deixarei o enlace debaixo. E imos aquí ver un pouquiño esta ficha. Vedes que arriba de todo temos unha sección para escribir o nome, que sería o nome da nosa personaxe. Aquí á dereita temos clase e nivel, que sería simplemente engadirlle pois as diferentes clases que vayamos tendo coa nosa personaxe, pois, por exemplo, pícara nivel 1 e feiticeira nivel 3. Debaixo escolleríamos a raza, aquí nos permite escoller ou escribir no caso de que non atopemos a que nos interesa. Entón, por exemplo, a dracónida. Tamén no trasfondo temos un listado, o alineamento igualmente, esta é a parte máis simple, aquí o nome da xogadora e os puntos de experiencia no caso de que a nosa máster nos vaya indicando pouco a pouco a que imos gañando. A continuación, imos coas características principais, que son todas estas que temos aquí ao lateral. A ficha fai os cálculos automáticamente, polo que aí temos moitísima comodidade. Se recordamos, tiñamos a distribución de puntos que eran 10, 8, e xa vedes que se calcula automáticamente 13, 12, 14 e 15. E se vos fixades, xa axustou tamén pois as habilidades, entón é unha ficha moi cómoda. E todas estas habilidades van co que teñen entre paréntesis coa habilidade que corresponde. Carisma, se vos fixades aquí, ten máis 2 a intimidación, porque aquí ten máis 2 de carisma, vale? Se puxéramos que temos competencia en varias destas, sumaría competencia, pero non está facendo nada porque aínda non engadimos que está aquí. Cando empezamos a xogar, a competencia é 2. Así que quedaría, e vedes que agora se está sumando, vale? Veis que suma 2 o que marquemos. Tamén se marcarían dúas destas características segundo a nosa clase. Inspiración é algo que hai másteres que empregan, eu non porque me parece injusto, é porque sempre me esquezo. É basicamente un punto que che dan que podes, dependendo das normas que aplicamos ao máster, pois utilizar para ter unha vantaxe nunha tirada ou botarlle a alguén. Vale, estes son os elementos principais da ficha. Despois xa nos calcula automáticamente tamén a percepción pasiva. E temos aquí a clase de armadura, a iniciativa e a velocidade, vale? A velocidade normalmente son 30 pés. Sí, non puxen ninguna raza que teña algo especial. Vale? E aquí teríamos que ir indicando o resto de datos, pois os puntos de vida dependerían do noso dado, que iría aquí, pois o de feiticeira é un de 6, por exemplo, en realidade tería 3 de 6 e o de pícara creo que un de 8, tería 3 de 6 e un de 8. Vale? E aquí xa indicaríamos o total, os que nos van quedando e demais. Bueno, realmente teria que poñelo aquí. Vale. E logo aquí iríamos marcando tamén os puntos de vida que tivéramos, que xa expliquei noutro vídeo como se calculaban, basicamente o dado de golpe máximo a nivel 1 e a constitución. Vamos a poñerlle, por exemplo, 23. Vale? Os puntos de golpe temporais, nada, isto mentres vamos xogando, cando hai algún conxuro que nos ofrece puntos de golpe temporais, os engadirimos aquí, e cando nos fan dano son os primeiros que restamos e eses non se recuperan. A iniciativa normalmente é a destreza, así que se nos fixamos teríamos menos 1, puxenlle unha boa destreza polo que vexo. E a clase de armadura vai depender da nosa destreza e tamén da armadura que levemos. Entón, nada, simplemente indicaríamos aquí o que teñen que superar para golpearnos. Esta sección de aquí, onde vedes estes circuliños, basicamente, cando estamos inconscientes, ir anotando como están indo as nosas tiradas. Cando perdemos toda a vida, podemos morrer se cubrimos os 3 fallos ou estabilizarnos se conseguimos 3 éxitos. E se saen 20, pois nada, nos reanimamos automáticamente. Entón sería ir marcándoos aquí. E logo aquí podemos anotar un resumo pequeno dos rasgos de personalidade, dos ideais, dos vínculos e dos defectos, que xa se comentan máis noutro vídeo, así que non vou afondar. E logo neste lado de aquí
sería indicar un pouco os nosos rasgos, vale? Por exemplo, ser dracónida, pois tería alento, non puxen o tipo, vamos a imaginar que unha dragona blanca, pois alento de deseo, vale? Iríamos indicando aquí, non teñen, pero bueno, se tiveran, pois visión na escuridade, iríamos anotando aquí todos os rasgos. E por feiticeira, pois tería os puntos de feiticería, e se irían anotando. Aquí temos as armas, vale? Teríamos a daga, e aquí o modificador pois sería que corresponde coa competencia porque sabe usar dagas, se ten competencia se suma, entón teríamos o máis 2 e normalmente sería destreza, pero neste caso non me compensa, así que iría con forza que polo menos é 2, vale? Está moi máis feita esta ficha, E logo nada, sería o dano que o da daga é un D4 e sería máis destreza ou forza, o mesmo que poñamos na outra columna, pero bueno, neste caso, pois nada, porque pois é así regular. Vale, sería aquí indicando este espacio que temos aquí debaixo, podemos poñerlle aquí un asterisco, por exemplo, se fora, bueno, se fora un arco ou demais, poríamos aquí, pois, o rango que ten para lanzarse, pois, por exemplo, 40, 160, non sei cal é a daga, sei que se pode lanzar, pero non sei cal é o rango, vale, e aquí teríamos, pois, o de corta distancia e o de longa distancia, que é unha tirada normal e unha con desvantaxe, e calquera outra cousa, se temos un obxeto máxico ou calquera cousa, podemos poñer as anotacións aquí. Ou incluso podemos poñer tamén pois conxuros, que niso se iría un pouco mellor, que sería máis 4, vale? Porque vai por carisma. E logo o dano tipo xa dependería do conxuro. Nesta sección engadiríamos, pois, por exemplo, a daga, comentei que ten competencia, ou o concepto xenérico poden ser armas marciais, escudos, armaduras lixeiras, todo o que sexa iría pois aquí. E, por suposto, os idiomas como aí ben pon. E calquer outro aspecto, por exemplo, os obxetos se vos considerades importantes, pois podedes indicar aí que ten competencia en xogar o xadrez dragón, por exemplo. E logo aquí nada, se vos fixades, está para poñer as pezas. Está aquí en pequeno, pero serían pezas de cobre, pezas de plata, pezas de electro, de ouro e de platino. Obviamente, normalmente, só se xoga con cobre, plata e ouro, pero bueno, están todas. E aquí poderíamos marcar pois as armas, se temos escudo, a cea que nos proporciona armadura, pois armadura de coiro, por exemplo, aí quedaría, cea 12 máis destreza que debería de ver. Bueno, ser dracónida tería un poquinho máis de defensa. Vale. Aquí temos isto. Bueno, é mentira, o de dracónida sería se fora feiticeira dracónida, pero non puxen de que. E logo temos aquí de novo os datos da ficha, un poquinho os datos do seu trasfondo, a idade que ten, por exemplo, a xogadora que está no meu grupo que é dracónida ten 17, a altura que teña, isto pode ser iso importante para algún caso saber se entrades por algún espacio ou se algo se cae co vosso peso, ou quen sabe. Indicades aquí un pouco o resumo, o aspecto aquí hai quen fai un debuxo da personaxe e en alianzas pois o mellor se forman parte de algún grupo ou algo así pode poñerse. Por exemplo, aquí, non sei, feiticería escura. Como se houbera unha banda ou algo así. E aquí, pois, se tiveran un símbolo ou un nome a feiticería escura, pois non sei. O logo da lamia, por exemplo, pode ir aquí. E aquí un poquinho iso, a información, outros rasgos e ademais, por exemplo, o rasgo de trasfondo pode ir aquí anotado. O tesouro que vayamos acumulando, algún obxeto quizáis que non levamos con nós ou que non consideramos tan importante para anotalo arriba, as mudas de roupa, quizáis. E aquí trasfondo, aínda que, bueno, aquí non me collería, pero un pequeno resumo, algunhas notas para saber un pouquiño así dunha ollada o que temos. E logo aquí isto sería só para as clases de maxia ou con conxuros polo menos, que xa estedes aquí, pero mesmo podedes escribir se non atopades. E xa os fai o cálculo tamén, vale? En vez de que 4 como puxera antes no ataque. Básicamente, bueno, xa se explica noutro vídeo, 8 máis competencia máis habilidade, que neste caso é carisma, vale? Que sería carisma, vale? Así que nada, básicamente sería isto, cando fan un ataque, cando facedes un ataque no que
o obxectivo ten que facer unha tirada de salvación, pois tería que ser contra este cálculo que está aquí, que é 12, e o 4, pois é o que sumades cando facedes un ataque de conxuro. E logo aquí nada, teríades un pequeno espacio por ir anotando, pois os trucos que teñades, pois descarga de xeo, vale, que un truco, e aquí os espacios que temos para lanzar, non sei, 4 de nivel 1, e pois xa gastei 2. E aquí pois tamén, iríamos poñendo os conxuros e demais. Vedes que aquí hai un circuliño que pon preparado, hai, por exemplo, para a maga, que pode ter no libro de conxuros pois unha chea deles, por exemplo, poñemoslle 15, e pode só ter preparados neste momento 7, pois xa simplemente diría que ele está normal e os iría marcando. Podría usarse, tamén pode usarse co druidas e demais, que realmente teñen toda a lista, poderías engadir aquí os que máis usades e marcades os que teñades preparados nese momento. E sería así, aquí tedes todos os niveis de conxuro, e despois aquí hai unha pequena sección extra para anotar a descripción do que fai cada conxuro, porque obviamente arriba pois non hai moito espacio. E logo calquera outra anotación pois da aventura propiamente dita, pois descubrimos que o asasino en realidade non era o asasino, o único que quería era roubar non sei que obxecto, e ides anotando aquí os nomes, as direccións, o que sexa, do que vaiades atopando na aventura. E nada, basicamente esta sería a ficha que nos deixou Nit, e un pequeno resumo de como entendela, que un repaso as características. Así que nada, agardo que vos interese a ficha e que vos axudase un pouco o vídeo. E iso, acordadevos de descargar a ficha, así podedes xogar a rol en galego. Sorte nos dados.